Mugardos, Fenómeno que engaña, de nuevo a Megrove, 6-6, Mugardos segunda. Primera posición para Mecos, segunda posición para Castro Pons, enhorabuena Mecos, enhorabuena Castro Pons. Que tal, señoras e señores? Benvidos á cuarta tirada do En Xogo Traíñas, con chegadas máis apretadas que nunca na temporada, tanto na División A como na División B da Liga Galega, e con moitísimas regatas esta fin de semana, dúas en Liga A, dúas en Liga B, as dúas de ACT, a regata feminina, o campeonato galego, así que temos por diante 45 minutos para ver moitísimo remo na televisión de Galicia. Como sempre, neste En Xogo Traíñas, con protagonistas, con convidados. O primeiro cheganos dende Mugardos. Apretou máis que nunca en toda a temporada a Megrove, pero Mugardos non chegou por diante do equipo que leva 6 de 6 neste principio de temporada. Estamos co seu presidente remeiro, Guillermo Pereira. Que tal, Guillermo? Boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, primeiro, que tal está indo esta temporada para Mugardos? Bueno, estamos aí hoxe este fin de semana, conseguimos acercarnos a Megrove, pero hasta agora, pois, tiñamos unhas expectativas pois máis altas, en principio. Bueno, pois, pero bueno, falaremos con Guillermo do que foi esta fin de semana e de como está a ir a temporada para Mugardos, e tamén falaremos dende a Liga B, cheganos Jorge Hermida de Cesantes. Que tal, Jorge? Hola, boas tardes. Bueno, para Cesantes, outro día un terceiro posto, hoxe na casa non pasastes do quinto. Que balance faz a toda agora da temporada? O balance positivo, nós estamos facendo un traballo que levamos 3 anos evolucionando. O noso traballo estáse a mirar na auga, non se ve reflectido moito na clasificación, unos postos que estamos sacando, pero semana a semana o barco vai mellorando e pouco a pouco intentaremos collerlle o tino para intentar apretar un poquinho máis. Pois tamén estará Jorge connosco, moito remo por diante. Comezamos coa Liga Galega. E a Liga Galega, na súa División A esta fin de semana, lévanos a Mugardos, xornada de sábado e tamén xornada de domingo organizada polo Clube de Remo de Mugardos. Imos comezar coa xornada do sábado. Bueno, tendo aquí a Guillermo, aproveitamos para preguntarlle por que dobre xornada en Mugardos, Guillermo. Bueno, este ano o Concello apostou por facer unha regata de traíñas e dividímola en dúas xornadas, a nosa o sábado e o Concello Mugardos o domingo. Bueno, para vos máis traballo, pero supoño que é unha satisfacción sempre ter, bueno, o balbordo que hai en todas estas regatas. Sí, desde logo que sí, ter dúas regatas nun Concello como Mugardos, que hasta hai pouco non había en traíña, pois para nós é un éxito e unha alegría moi grande. O primeiro que lle pregunto a todos os convidados, como estaba o campo de regatas? A primeira aproximación. Bueno, o campo de regatas, eu penso que este ano estaba perfecto, como todos estes últimos anos, salvo o primer ano que tivemos unha serie de problemas por inexperiencia. Penso que este ano estaba ben, as condicións tanto hoxe como onte foron moi boas para practicar o noso deporte, o remo. Penso que as típicas diferencias entre calles, sempre hai unha calle mellor que a outra, pero bueno, para todos vai a sorteo. Bueno, primeiro apuntamento, primeira pregunta para Jorge. O ano pasado coincidiron con vos Coruxo, Salgado Perillo e Bueu. Sobre todo, Coruxo está a dar unha medida extraordinaria, outra vez un cuarto posto. Home, Coruxo, dende que chegou Benji o ano pasado, colle unha liña de traballo importante. Reforzarase ben xa o ano pasado
Este ano sei que tivo un inverno con dificultades, tamén estiveron a... Quen non ten dificultades? Bueno, eso é certo, pero bueno, todos as temos, non? Pero eles tamén tiveron algún inconveniente co barco, tiveron que mandar a arranxar e tal, e a principio de temporada estaban un pouco aínda facéndose a él. Bueno, estamos a ver quenda de honra, xa vimos como na primeira quenda dominaba Coruxo por diante de Vilaxoán, de Salgado Perillo e de Bueu. Quenda de honra, como vemos, Guillermo, a Megrove moi forte dende o principio. Marcou eses 5 segundos de vantaxe no primeiro longo e despois adicouse a mantervos, tanto a Ares como a vos. Sí, a verdade é que sí. A Megrove esta tempada pois iniciou forte e está intratable. Tanto Ares como nós chegámonos en estas dúas últimas xornadas, tanto en Perillo, estivemos aí 8 segundos Ares, onte tamén 8 segundos, 7 segundos, e hoxe un poquinho máis preto, pero a verdade que a Megrove está moi forte. Pensabades na previa, Jorge, por exemplo, que a Megrove ia estar tan forte, 6 de 6. É moito dicir 6 de 6. É complicado aventurarse, se esperaba un pouquiño máis de competencia, a realidade é que sí, pero realmente están nun nivel no que é difícil de botarlle man. O galego no outro día tamén se mirou. Sobre todo esa responsabilidade da competencia estaba nos vosos sombreiros, Guillermo, sobre todo polo bo traballo que fixerades en primavera. Sí, a verdade que sí, porque durante todo, non só primavera, sino tamén no inverno, fixemos os descensos, tivemos moi boas regatas, a verdade é que tiñamos unhas expectativas este ano pois de estar pelexando aí con a Megrove. Sabemos que a Megrove ten un bon equipo, que Ares mellorou moito porque o ano pasado ten o mismo bloque, xente nova, é moi bon equipo, moi boa remada, e sabíamos, pero nós esperábamos estar apretándolle un pouquiño máis a Megrove do que realmente... Estamos vendo a chegada, Ares Mugardos, aí incluso levantaba a man, non sei se celebrando Hugo, o vosso patrón. Ao final foi Ares o que chegou por diante. Imos a repasar como foron os resultados desa xornada de sábado. Unha victoria da Megrove era a quinta no que levamos de temporada. A ver se podemos ver eses resultados, unha clasificación encabezada por a Megrove, aí os temos, 20 minutos e 17 segundos, a 7 segundos Ares, a 8 Mugardos, aí hai un pequeno salto, Coruxo a 32, a Pobra a 34, Vilaxoán a 38, moi pechada esa loita, e despois máis afastados tanto Salgado Perillo como Bueu. E xa nos imos o que aconteceu esta mañá, non sei se cambiou algo nas condicións, no vento, ou se todo seguía igual que o sábado. Bueno, fixe un poquinho menos vento xe pola mañá, pero vamos, o campo era o mesmo. Onte a marea estaba, remamos en baixamar ou en pleamar, pero no vento non influiu para nada. Aí estamos a ver unha primeira quenda con postos moi definidos. A Pobra, Vilaxoán, Salgado Perillo e Bueu por esta orde. Aquí sempre estos inconvintes. Suspira Guillermo. No, é que a verdade é que xente do mar, que son prácticos, que fagan isto estando avisados, sobre aviso, con se lles notificou con tempo, e que fagan isto ademais porque lles pasaron pola proa xusto diante, que a verdade é que che enfada un pouco. Bastante. Despois os problemas de Bueu, esta temporada para Bueu, como ven que estivo ano pasado, esta temporada está a ser realmente complicada. Estáse facendo moi longa. Tiveron un cambio ao principio do ano de entrenador e remeiros, foi un pouco a contrapé durante todo o inverno, e agora no verán está a notar. Bueno, estes cambios radicais do plantel que sempre custa moito acoplar, e xa estamos a ver quenda de honra, Carreiro 1 Ares, Carreiro 2 a Megrove, polo 3 Coruxo, polo 4 Mugardos. Non sei se cambiou nalgo o vosso plantexamento de regata en comparación co que acontecera o sábado, se buscabades estar máis preto da Megrove no primeiro longo, que foi onde marcou as diferenzas o sábado. Penso que as diferencias máis que nada foron a nosa remada. Nos onte non sei se competir na casa rotonos un pouquiño, saíron un pouco tensos, moi altos de ritmo, mantiveron moi ritmo, non deixaron correr o bote. Cambio, hoxe a consigna era tratar de estar preto da Megrove, evidentemente no primer largo, e que o bote nos correra un pouquiño, porque a verdad que onte íbamos un pouquiño atascados. E, bueno, saiu ben, acercámonos ben a Megrove e
estuvemos por enriba de Ares. Aí estamos a ver as dúas pelexas que había, Ares e a Pobra loitando pola terceira posición, a Megrove e Mugardos loitando por esa posición de privilexio. Achegastes vos a terceira virada, aí chegastes a estar a un segundo. A un segundo. Vistes posibilidade de remontada ou Pois a eu- Megrove sempre mantivo a calma? Pois non, eu desde terra tiña esperanzas de que podíamos remontar ese segundiño. A baliza 4 pois, era unha bolla que nos favorecía e sempre tive a esperanza de que podera chegar, pero bueno, o Megrove reaccionou moi ben. Porque era propicia a boia 4? Tema de corrientes, a ría de Ferrol é unha ría moi complicada, é moi estreitiña na saída e unhas corrientes bestiais. Non é un campo, a verdade, que é bonito para ver, pero non é un campo moi xusto. Con diferencia a bolla 1 con respecto ás outras, pois sempre ten unhas corrientes que entran aquí cerquiña de Mugardos, e agora mira como lle pasou Ares hoxe, pois quedou un poquinho retrasado e... Bueno, e aí teñen ese aplauso que vos daba o voso público na Casa Mugardos, segunda posición, pero sexta victoria en 6 probas pro equipo de Amegrove, que está intratable. Así quedou a clasificación na bandeira do domingo, bandeira Concello de Mugardos, Amegrove 19,53, a 2 segundos Mugardos, a 22 Ares, a 23 Coruxo, a 29 a Pobra, a 56 Vilaxoán, a 1,04 Salgado Perillo e a 2,35 Bueu. E así está a clasificación xeral na Liga Galega na súa División A, 48 puntos a Megrove, 38 Ares, 10 puntos de diferenza, Mugardos 36, a Pobra 28, Coruxo 26, Vilaxoán 22, Salgado Perillo 12 e Bueu 6 puntos. Necesitas un remero fuerte que xa che rinda unha capacidade de vatios importante e aparte deso un tío que sepa transmitir ao barco a tranquilidade e o empuxe, non? Un tío que sepa transmitir a potencia, que xa axude a alargar a remada. Hai varias características. Nunha terceira queres un tío xa un pouquiño máis grande, un tío de peso. Eu personalmente o que lle pido tanto 2 como 3 é que sean dos tíos moi constantes, non? Sobre todo na amplitude da remada que se exige, non? Si se exige entrar nun sitio, sean moi constantes para apoiar o marca, porque o marca normalmente é un tío que vai moi forzado e pode escapar un pelín a entrada, pero sí que o 2 e o 3 son fundamentales, ¿no? Que apoyen moi ben esa entrada e que marquen moi ben a remada para que toda a xente que vai detrás poida ter esa remada ben marcada, ¿no? Sería un tío de forza, non moi pesado, tío de talla alto, pouco máis, técnicamente bastante bo. O sea, a nosa traíña non se caracteriza por ter xente moi pesada, é un pouco moverse entre os 80 e 78 kilos, bueno, que teña o maior vatios posible, a maior potencia posible, se ten amplitud, iso tamén unha altura entre un 85 ou así, xa sería perfecto. O ano pasado lembro unha definición de Jorge na temporada, tamén fixéramos outra sección na que dicía que o remo era o deporte de equipo por excelencia. A semana pasada, esta semana, estamos preguntando se hai algún posto que vos pareza máis complicado que outro. Non sei se hai algún. Máis complicado, cada un ten o seu aquel, non? Hai postos que técnicamente requiren pois moita destreza e hai outros nos que quizás a destreza non sexa tan importante, pero os vatios que move así. Eu creo que cada un ten a súa... É un engranaxe, cada un ten o seu posto dentro dese engranaxe. Guillermo, quedaste con algunha posición? Bueno, eu sempre remei na popa ou no 5, intercambiando posicións. A verdade que é o que dixo, que cada sitio ten as súas características específicas e
require esas características ademais dos remeiros. Son os adestradores os que buscan aí acoplar a xente. Bueno, pois, imos agora a repasar o que acontecía na Liga B tamén con dúas probas, o sábado en Rianxo, o domingo en Cesantes. Principiamos polo que pasaba en Rianxo. Jorge, fainos unha aproximación. Como estaba o día? Pois o día xa se miran as imaxes. Cuadrou xusto o cambio de marea entre unha tanda e a outra. O día está para remar, prácticamente. O que pasa que cuadrou coa marea abaixo. E iso en casi todos os campos da Liga notase. Primeira pregunta, Rianxo rema na primeira quenda e acaba en podio, terceira posición. Sorprendeuvos ou estar na casa deulle uns azos importantes? Bueno, porque realmente esa terceira posición está bailando moitísimo. Uns días Chapela, outros días Rianxo, outros días vos. Que é o bonito tamén do... É o bonito, é bonito. Sin dúbida é bonito. Non nos sorprende, Rianxo sabemos que ten un equipo con potencial. Xa cando foi en Chapela fixeron unha moi boa regata, tiveron aquel erro que lles custou perder a tanda, pero eu máis que sorprendido por eso, home, evidentemente, el leva unha calle que lles beneficiaba moito, xa con mirar unha imaxe a outra xa se mira que a corrente xa está traballando de outra forma, con respecto á primeira tanda. Estamos a ver, primeira quenda, aí estaban os grandes, Castropol e Mecos, e despois esa pelexa entre curmáns, de Chapela e Cesantes. Preferides estar na quenda cos grandes ou preferides chegar dende atrás? Non sei que é mellor, moitas veces, bueno, hai disparidade de opinións neste aspecto. Sempre que chega a elexir, elixes un poquinho a posteriori, pero se tes que elexir, claro, porque dis, claro, que se vou nesta tanda, pero con esta boia vai mellor que se vou na outra tanda, pero a realidade é que, sin dúbida, é mellor ir co grupo dos mellores. É onde ti te podes medir máis, onde te vas a exixir máis, e onde tes unha referencia visual clara, nítida, do que pasa na regata. Da outra forma, como nos pasou a nos hoxe, ti podes intentar ir facendo unha boa regata, pero despois chegan os da tanda seguinte, cambian un pouquiño, que cuadrou a Pleamar, por exemplo, hoxe, onde cuadraba tamén con Baixamar unha cousa e outra, e non podes ter unha referencia dentro da regata. Guillermo, a Negrove 6 de 6 na División A, Mecos 6 de 6 na División B. Sorpréndevos ou...? No, Mecos esta temporada tamén fixo unha... Se esperaba que Mecos estivera aí arriba, vamos. Se veía, se podía intuir Castropol, que tamén fixo boas regatas, pero como era unha treña nova, pois non sabías hasta que rendimento podía dar, pero Mecos fixo un inverno unha primavera moi boa, moi boa. Ves a Castropol chegando á altura de Mecos? Vexo pelexando, vexo un equipo moi feito. Ti miras a xente en terra... Sorprende vos ver un equipo tan feito, un equipo que é novo este ano nunha liga? Sí, é novo, pero esa xente ten ganos de encima, É como, non porque esteillemos aquí, é como ver a Mugardos en terra. Ti miras a Mugardos en terra e ves xente feita. Non ves rapaciño, non, ves xente feita, ves xente de talla, ves xente que xante en callos nas mans e no cu, como dicimos nós, que leva moito tempo traballando para remar, que o ano pasado non competiron na Liga, pero xa fixeron entrenos. Sempre xente que estivo ligado ao club, non é xente nova. Teñen, dentro que cabe, unha vantaxe que en Asturias non hai moitos clubes, entón a xente boa é, digamos, fácil de reclutar para un propósito como que teñen eles este ano. Aí temos a clasificación, bandeira Concello de Rianxo, Mecos, gañador 20 minutos e 12 segundos, a 14 segundos Castropol, 29 Rianxo e Chapela, a 35 Cesantes, a 11.08 Vila de Cangas e a 2.26 Mera. Y aquí hay equipos superpoderosos a nivel de Castropol, de Mecos, de Chapela, incluso Rianxo. Ese es un equipo intratable, vamos. O hándicap, digamos, que collemos unha Liga B, penso con un nivel moi alto, non? Se comparas coa Liga A, ves igual un salto máis grande entre equipos de Liga B que de Liga A.
O ano pasado a bandeira Concello de Redondela converterase nun pesadelo para todos os equipos. Este ano parece que deu unha tregua, estivo todo un pouco máis calmo. Jorge, un pouco de néboa. Ese foi igual o problema para os aficionados. Pero bueno, vemos que mar como un plato, parecía unha autopista, case como estar remando no ceo. É o primeiro día en 3 meses que non hai vento en Cesantes. Cesantes é a cuna do windsurf, é pouco menos ali na nosa zona. Sempre hai vento, levamos 3 meses. E que preferides? Que non hai día que... Non, así, hombre, evidentemente. Igual, vos adestrando ali día sí día tamén, igual preferíades outro tipo de mar. Ti adestras todos os días en un tipo de condicións, pero ao final o ter así un campo no que o mar está plato é unha delicia. Podes te exprimir, podes acoplarte a remada perfectamente e podes traballar sen ningún problema. Non hai tipo de excusas de había máis mar, menos mar, non. Hai o cambio de corrientes, da pleamar e punto, non hai nada máis. Bueno, saídes na primeira quenda, marcades o mellor tempo, 20 segundos por diante de Vila de Cangas. Que agardabades na segunda quenda? Estar máis preto dos 4 primeiros ou non lle dabas importancia ao resultado final? Non, hombre, a importancia sempre a ten. Mais cando estás na casa sempre buscas un resultado un pouquiño mellor, evidentemente. Pero o que falábamos antes, o que vimos falando todos os do mundo do remo. Mecos está nun nivel moi alto, está evidentemente para a Liga A. Castropol é un equipo que pode estar perfectamente tamén, sen desmerecer evidentemente a ningún da Liga A, pero os tempos que demostra que está a facer dalle ese nivel. E logo Chapela e Rianxo e nós, pois nós somos un pouquiño este fin de semana que nos quedamos un pouquiño atrás, e o que comentábamos antes que me preguntabas de elixir a tanda, se prefiro ir con uns con outros, o levar o tempo e as mesmas condicións o ir na mesma tanda sempre che dá un pouquiño máis de vantaxe. Aí estamos a ver Castropol máis preto ca nunca de Mecos. Aí virou a 2 segundos e foi unha diferenza que se mantivo ao longo de todo o percorrido. Un pouco que vos pasou a vos con Amegrove. Sí, sacaronnos, bueno, no primer lado levamos un poquinho máis, pero despois recuperamos e mantivemos aí toda a diferencia, toda a regata. Non sei o que é mellor, se vir de atrás cara adiante ou se ir a... Diante, sempre cando vas diante vas controlando os outros barcos, che dá máis tranquilidade a hora de remar, ir de atrás sempre vas apretando para tentar collelos. Pero sí que foi unha regata moi axustada toda a regata. Estamos a ver que ao longo de toda a temporada, bueno, na segunda proba tamén houbera 2 segundos entre Mecos e Castropol, outra vez 2 segundos entre o primeiro e o segundo, pero 6 probas, 6 bandeiras para Mecos. Tempo de Mecos, 19:29, a 2 segundos Castropol, a 21 Chapela, 31 Rianxo, a 39 Cesantes, a 59 Vila de Cangas e a 1 minuto e 15 segundos Mera. E así queda a Liga Galega B, esta clasificación xeral despois de 6 probas puntuables. Mecos Mondariz 42 puntos, Castropol 36, Chapela 27, Cesantes 21, Rianxo 20, Vila de Cangas 14 e Mera 7 puntos. Ola, moi boas a todos outra vez. Se a semana pasada falábamos da importancia da forza máxima, hoxe seguiremos falando da importancia da forza, pero neste caso da forza de brazos. E que é curioso, pero os remeiros, durante a primeira parte da padexada, non aplican forza de brazos, simplemente os utilizan para transmitir. Sen embargo, na parte final da padexada, utilizan os brazos para aplicar forza e, polo tanto, entregar potencia. Esta potencia de brazos depende fundamentalmente da capacidade física do remeiro, pero tamén da técnica que utiliza. Partimos, como sempre, dunha curva de forza, a dun remeiro medio a ritmo de regata. Pero que pasa se conseguimos incrementar un 5% a forza que se aplica cos brazos? Vémolo na seguinte gráfica. Nos últimos 3 ou 4 décimas de segundo, a curva gana un pouco de forza, porque os brazos aplican maior forza. Pois isto supón numéricamente unha mellora ao longo da regata de 0,8 kilos máis medios de forza en cada palexada, e que supón aproximadamente 42 vatios máis, 0,8 segundos que ganamos cando chegamos á liña de meta. Se vemos dun xeito agregado,
se conseguimos que 3 remeiros melloren un 5% a súa forza de brazos, estamos a ganar aproximadamente 3 segundos cando chegamos á línea de meta. En definitiva, que a forza de brazos é un parámetro moi importante, que igual que a forza máxima só depende da capacidade física do remeiro e do seu adestramento, pero que pequenas melloras poden chegar a supoñer un segundo ao final da regata, que é o que diferencia un triunfo de unha derrota. Xa sabedes, no remo, igual que na natación, son moitos os grupos musculares que participan na entrega de potencia, e todos son moi importantes. Nada máis por esta semana, vémonos a próxima semana. Saúdos a todos. Grazas, Xavier. E xa viron como tanto na Liga A como na Liga B foi cuestión de 2 segundos a vitoria ou o segundo posto. Falábase aquí nesta mesa de Mecos, de Castropol, que poderían estar competindo perfectamente coa División A, coas traiñeiras da División A. Hai detractores, hai posturas favorables a prol ou en contra de dúas divisións. Moi brevemente, que é o que pensades? Vou comezar con Guillermo. División sí ou división non? Eu, para min, sí. Penso que foi algo bo que cando nos dividimos en dúas ligas, antes participar todos xuntos, a organización era moi complicada, das regatas, había moita diferencia entre os primeiros e os últimos, o que se buscaba era eso, que buscar grupos de nivel para competir entre nós, para que non haxe esas diferencias tan grandes que tal. Sería mellor que houbera máis traíñas en cada división, evidentemente. Se pudiéramos contar cunha primeira división de 12 traíñas e unha segunda división pois tamén de 10, 12 traíñas, pois sería o mellor, pero esas diferencias grandes ao final desaniman a moita xente e o que se busca é que se poda competir todo o mundo, que haya máis traíñas no mar ao final. Jorge, cal é a túa opinión? Pois vai un pouco acorde ao que di aquí Guillermo. Evidentemente, o ter dúas ligas, pois podes facer ese traballo de cara a un obxectivo. O que pasa que o que miro que tamén se debería facer algo un poquinho antes do comezo da liga, como unha especie de play-off ou algo así parecido, que realmente cada temporada poña as mellores na Liga A para que compitan entre elas e as que non teñen tanto nivel na Liga B para que tamén compitan entre elas. Se hai as diferencias que hai, como vemos na Liga A, con respecto dos primeiros aos últimos, na Liga B dos primeiros aos últimos, claro, ese equilibrio que decía Guillermo de poder disputar bandeiras ou un posto para non desanimarte, tamén se vai. Este ano, na Liga A, pois, por exemplo, a xente que está, sen desmerecer en ningún momento, pero a xente que está nas posicións baixas non pode optar a estar arriba, porque a Megrove, Mugardos, Ares están moi lonxe. Na Liga B, Mecos e Castropol tamén teñen un nivel que os que vamos detrás antóxasenos moi difícil chegar hasta eles. Bueno, este é unha volta máis de... Hombre, se busca un poquinho a mellora, sempre, non? Pero ese sería un problema moi grave, polo tema da confección dos calendarios das regatas. Si hasta moi adiante non sabes cando se faría esa regata, si hasta moi adiante non sabes quenes van compoñer unha liga ou outra, é prácticamente imposible pechar os calendarios. Xa os pechamos un pouco tarde. Este ano a regata de Rianxo era na nosa liga, era o día 15 de agosto, ao final meteuse unha regata máis, pero xa con a liga empezada. E a de Rianxo foi onte. Eu creo que é unha cuestión de poder organizarse, pero realmente eso sería máis beneficioso para o remo, e ademais que hai que contar que neste deporte, todos o sabemos, non sobra xente, e os equipos moitos anos, dun ano para outro, cambian moito. Manter a liña todos os anos, pois sí, hai equipos que sí que poden manter, pero hai outros que lles custa, por xente, por exemplo. Sen dúbida, é un debate apaixoante, este de división sí, división non, e isto que acaba de aportar Jorge era algo, ou é algo que, bueno, non sei se escoita, ou nos aquí na mesa ainda non escoitáramos, bueno, dende logo dá para moito ese debate. Imos a rematar a Liga Galega co que foi a regata feminina, coincidindo coa regata de sábado de Liga B, disputouse a regata feminina, terceira regata puntuable, onde están, xa o saben, Cabo da Cruz, San Martiño e Chapela, e outra vez se volveron a repetir os resultados, os mesmos resultados que nas 3 xornadas anteriores. En masculino é complicado sacar traiñeira, en feminino ainda é moito máis complicado,
sempre louvamos o traballo que fan estes clubes a hora de sacar un equipo. Xa lo dicimos, Cabo da Cruz gañador, San Martiño segundo e Chapela terceiro. Bueno, sempre ver as rapazas remando, este ano son 3, o ano pasado foron 3, pero houve un cambio de equipo, a ver se o ano que ven son quen de completar unha quenda, facer unha quenda de 4. Sí, a verdade que sí. Home, a verdade que teñen moito mérito. Os clubes que son capaces de sacarla, ainda que se xuntando xente que para botes máis pequenos traballan en clubes distintos, a verdade que é importante. Sempre é complicado xuntar xente para un equipo masculino, pero este deporte, non sei por qué, sempre se di que solo de homes, as mulleres están aí traballando. O que consigue é real é que polo clube non se é difícil que che aparezan rapazas é moito máis difícil. Bueno, Cabo da Cruz 9 puntos, San Martiño 6, Chapela 3, imos co ACT. Well, I could have just asked if she wanted to go. I'm not quite so turned to dead and scheduled with a girl I used to dream of. Now, one stays on my hands, one sees that romance and you are where I am. Now, one place on my bands, my face don't future plans and she love where I am. Well, I could have just asked if she wanted to go. I'm not quite so turned to dead and scheduled with a girl I used to dream. Imos coa Liga San Miguel, que o sábado tivo proba en Noja, que o domingo tivo proba en Guecho e, como sempre, puidémolo ver na nosa segunda canle, foron dúas regatas absolutamente apaixoantes. O primeiro en Noja, que os campos de regatas malos non están en Galicia, ou os problemas non están en Galicia, por moito que iso nos intenten vender no País Vasco, ia ser unha regata en liña, ao final tivo que ser contrarreloxo, por iso, un problema de balizamento. Cousas que pasan. Sí, pasan en todos os sitios, o que pasa que a veces nos... Moitas veces levamos a fama. Sí, pero nos exigimos moito. Na Liga Galega a veces parece que cando temos calquer erro, calquer club, parece que se ven abaixo o mundo. E resulta que eso vémolo que pasa na máxima categoría na ACT e non pasa nada, protestan, pero bueno, non pasa nada. Resolven facendo unha contrarreloxo. Por certo, primeira vez, non sei que opinades, que San Bertolomeu abandona a última posición, mete por debaixo a Portugalete e a pique se estivo de meter no medio a Astilleros. Sen dúbida, hai unha melloría. Evidente. Con respecto a como comenzou, pois sí, pois esa melloría é palpable. E supoño que estaredes mirando vosos compañeiros en Liga B, en Liga A, porque se descende San Bertolomeu, bueno, hai un descenso máis na División A, quitas unha posibilidade de subir na División B, supoñemos que estará todo o mundo mirando desguello o que fai Meira. Sí, afectanos evidentemente os clubes, tanto da A como da B, afectanos moito, tanto que os descensos. Sí, afecta, pero ademais despois hai que contar que este ano houve 2 traíñas que non saíron. E depende do número, según os estatutos da Liga, depende do número de traíñas que cantas estean na primeira Liga e na segunda. O sea que ao final se descende Meira e volve a ir pois Esteiro ou Cabana ou Robaleira ou calquer outro clube que se quera animar, como se animou este ano Castropol, Mera mantense como o traballo que está a facer, pois ao final non sabes como vai quedar unha liga e outra. Sí, igual queda unha liga de 12, bueno, quen sabe. Sí, con 19 traíñas habería unha liga de 12. Clubes que este ano estiveron indo os descensos, como Narón tamén, que estuvo indo, e a mellor, pois, o ano que ven anímanse. Bueno, aí estamos a ver esa pelexa, unha vez máis, pelexa entre Cabo e Tirán, loitando onte pola 7ª e 8ª posición, e non sei, evidentemente, supoñemos que non a poidestes ver en directo, pero non sei se cando viste os tempos que fixeron Urdaibai, Hondarribia e Orio, se non vos chamou a atención. Viraron no mesmo tempo na terceira Ciaboga e ao final, no último longo, Urdaibai meteulle 20 segundos a Orio e Hondarribia. 20 segundos nun longo. Son chamativos, porque non os sabía, pero vamos, 20 segundos nun longo son moitos segundos. A verdade é que sí, a máis a entrada é libre, que é unha contrarreloxo, non é unha no que afecten as calles. Bueno, e ademais,
Urdaibai deu un paso adiante porque levou a bandeira, recurtou 4 puntos, víase outra vez metido en Liga. Home, Noja, eu remei aí, tive a sorte de remar aí hai anos, hai 11 anos no 2004, é unha regata con mar, é unha ola desas, é como na Concha, lévate como collas 2 seguidas, metes 20 segundos ao resto. É un sitio, non me extraña que o tren de balizaxe non pudera manterse. Non aguantase. Home, é un sitio duro, e ali as olas levanse moito, De todas maneiras non se veía que houbera moito mar, Non se veía moito, pero se consigues estar encima da ola seguido, xa sabemos o que pasa. Bueno, e o que foi alegría o sábado tornouse, non vou decir en decepción, pero en sabor un pouco agre o domingo, porque outra vez Portugalete estivo por diante de San Bertolomeu. Din en San Bertolomeu que eles vanlle mellor, ten un equipo máis lixeiro, non tan pesado, e vanlle mellor regatas con mar, con onda. Aí onde poden aproveitar para sacarlle algún puntiño de diferenza a Portugalete. O malo é que regatas con mar queda Zarauz e Hondarribia e pouco máis. Sí, pode que lles influya, pero eu penso que o fin de semana isto que lles vai influir pois é a moral que colleron despois de ganarlle onte, e hoxe vai ver que están nos tempos con eles, que non é como pasaban as primeiras regatas que estaban a 15, 20 segundos. Isto eu penso para eles vai significar un paso adiante que van a estar pelexando máis cerca nas próximas jornadas. Outra vez loita na mesma quenda, con Tirán e con Cabo da Cruz. Desta volta foi Cabo o que levou a vitoria e ademais cun gran éxito. Tocoulle remar con Hondarribia, que onte fora quinta, hoxe saiu na segunda quenda e a Hondarribia dalle igual. Dalle igual remar na segunda que na primeira, ir cos favoritos, ir en solitario. E isto igual tamén axudou un pouquiño a Cabo. Levou a Cabo en volandas porque Cabo foi segundo da súa quenda e quedou terceiro na clasificación final. Home, Hondarribia estáse mirando que ten un nivel impresionante. Pero bueno, tamén é cuestión de que levan co mesmo modelo de traballo. Cantos anos pode levar o entrenador? 12 anos traballando igual. Cabo se a liña de traballo que levaba de antes, agora con Gustavo mantén máis ou menos a mesma liña, con unha cousa diferente, pero máis ou menos mantense. Esas cousas, ao final, neste deporte, notase, mírame, pues, cantos anos leva o adestrador Meni ali. E aos final, esas cousas, cando ti tes unha xente que vai subindo, e te vai volvendo, inda que marcha a outro sitio e tal, notase, Hondarribia, leva esa popa que vai aí, leva la vendo anos e anos e anos seguidos aí. Entón, esas cousas, ao final, notanse, evidentemente. Aí estamos a ver, na quenda de honra, domina a Orio, ademais dun xeito importante sobre Kaiku, estamos a ver, sobre Urdaibai e sobre San Xoán. Orio que tiña todas as referencias de Hondarribia en todo momento, a vantaxe de sair en quenda de honra, pero non lle é suficiente para levar a bandeira. E fixadevos na decepción do seu patrón, nada máis chegar á liña de meta, cántanlle o tempo de Hondarribia e esta é a reacción. Home, despois do regatón que se marcan quitándolle o que lle quitan a Urdaibai máis de 10 segundos e a Kaiku e chegas a terra con esa esperanza, é normal, que che falle. Porque fixeches un regatón con unha tanda de honra e resulta que te ganaron Hondarribia. Parece que o sea, os 4 primeiros están bastante fortes, os 4 gallos, digamos, pero parece que Orio está un pouco limitando as súas regatas. Esta sí, esta non, parece que está escollendo un pouquiño. Non irá por a Liga, pero sí, parece que se iba por a regata e por causas, non pode ser. Levoulle Hondarribia, que é líder da Liga. Esta fin de semana perdeu un punto, pero chega a manter 11 puntos de vantaxe con Urdaibai, 101 Hondarribia, 90 Urdaibai. Para as galegas, aí está a pelexa, Tirán 66 puntos, Cabo da Cruz 64, tan só 2 puntos de diferenza entre elas, e teñen o cuarto posto tamén Tirán a 2 puntos e Cabo a 4. E a mala nova para San Bertolomeu, que nin perdeu nin gañou con respecto a Portugalete, 18 Portugalete de San Bertolomeu, quedan 8 probas pro final, e San Bertolomeu precisa recortar polo menos un punto en cada proba. E non aconteceu esta fin de semana, pero sí pasou pola semana o Campeonato Galego. Ese Campeonato Galego onde a fin se daban, ademais nun bo momento de forma, cita as mellores traiñeiras de Liga San Miguel, da División A, da División B. Aí estivo Cesantes, aí estivo tamén Mugardos. Que tal foi ese Campeonato Galego? Ben, para nós estuvo bastante ben, conseguimos unha quinta posición
Bueno, competir cos da CT sempre é moi complicado. Axúdavos a ver a canto está desde... Sí, para tomar unha referencia, pero a verdade é que, bueno, Meira estuvo nos tempos con Amegrove, con nós e tal, pero tanto Cabo como Tirán é outro mundo. A verdade que ten un mérito desta xente, bueno, Meira tamén, pero me refiro que Cabo e Tirán están aí arriba, están pelexando moitas veces cos vos de ACT, ten un mérito impresionante. Bueno, vos tamén estivestes aí, supoño que para vos só estar nese campeonato galego xa é motivo de triunfo, non, Jorge? Home, non é cuestión de triunfo, evidentemente ti vas e intentas facer o traballo o mellor posible, non? E quedar último nunca che reconforta, pero a realidade é que ti entrenas todo o ano para facer o maior número de regatas posible. O galego sempre foi unha regata de prestixio e hai que ir a facela. Creo que é positivo para todos os clubs en un campeonato galego que se dispute real, digamos, que non vaya xente a facer proas, que non vaya xente, non, que disputemos un campeonato galego e que a xente queira gañalo. Bueno, pois querían gañalo nesta quenda de honra onde saíron Cabo, Tirán, San Bertolameu e Amegrove, foron os 4 primeiros clasificados e onde houve unha loita fermosísima, esta loita fermosa que xa nos veñen demostrando ao longo de toda a temporada entre Cabo e a Sociedade Deportiva Tirán. Como afeccionado, como a vistes, por exemplo, ti, Guillermo? Pois eu vina desde terra, ademais, a verdade é que é increíble como botan en todas esas regatas, incluso en contrarreloxos, e que se sacan un segundo un día, o segundo outro, estuveron toda a regata en 2 segundos, tiran por diante, ao final el Cabo remontoulle, pero algo increíble, están aí sempre, as diferencias foron mínimas, así ben. E ademais estas rivalidades que van ben ao mundo do remo. Hombre, evidente, sempre que hai unha rivalidade é unha forma de chamar a xente, claro, a competencia, e ver os molles con xente animando é unha delicia, a verdade. Este é o que vos gusta, é onde vos gusta remar. A verdade é que si, pasei unha regata que é o mércores, que por semana que che dá problemas porque as 8 da noite, que che dá problemas para desplazar os remeiros, que chega xustiño, pero despois chegas ali e ves unha regata boa, bonita, con xente no espigón e diste, bueno, pois merece a pena, a verdade. Bueno, resultados no masculino, Cabo da Cruz gañador, 2 segundos sobre Tirán, 31 sobre San Bertolameu, 34 sobre Amegrove e Cabo da Cruz que o levou absolutamente todo porque tamén levou o Campeonato Galego Feminino desta volta, segunda clasificada Chapela por diante de San Martín. Así rematou este Campeonato Galego con triunfo, categoría masculina e categoría feminina para Cabo da Cruz. Campeonato de España en Castro Urdiales, Magua, puxémonos en contacto cos clubes e pouco a pouco declinaron esa invitación de ir ao Campeonato de España. Un deses clubes, bueno, vos nem tan sequera vos invitaron a Mugardos, pero vos tampouco preferiríades ir. Por que? É unha pena que un Campeonato de España non teña o prestixio que probablemente mereza. Sí, a verdade é que sí, pero o tema do desplazamento ali Castro Urdiales é un tema moi importante. Nós, a principio de temporada, plantexamos, dixemos, bueno, se demos un bon nivel, estamos pois cerca de Cabo e de Tirán, non moi alonxado, pois dixemos, bueno, pois facemos o esforzo, Mugardos poucas veces se pode ver nun Campeonato de España en Castro Urdiales e faz o esforzo. Pero, bueno, as distancias foron moi grandes e xa evidentemente desistimos, pero tampouco tuvemos, non nos invitaron. É unha pena que non xa ningún galego, pero bueno, o tema momento económico... non sabemos, igual hai algún galego, hai de prazo ata mañán ata as 12, pero bueno, Jorge, non é bo que Cabo renuncie, Tirán renuncie, Meira renuncie, Amegrove dixo que non, Mugardos di que non, falamos con Agustín de Ares tamén dixo que non. O certo é que os premios son cero. Claro, e que estamos... hai que aclarar isto, que é moi importante. E que estamos a falar de que o Campeonato de España é unha regata que sempre tivo moito prestixio e tal, pero sempre foi acompañada de premios. Quitaron os premios e, hombre, é un desplazamento do que Guillermo. É moitos cartos. E, por exemplo, os clubes de ACT
están viaxando todas as fins de semana, son moitos cartos. Os clubes que estamos na Liga Galega, afrontar un gasto tan importante pero que realmente non che aporta unha manutención para poder manter o clube nas características que tes. Bueno, veremos, hai de prazo, lembramos ata mañá ás 12, veremos ao final se hai algunha galega ou non nese Campeonato de España. Nos imos a poñer o punto final, despedindo os nosos convidados. Pregunta Guillermo, que o que agardades de aquí ata o final de temporada? Estades inscritos no play-off da ACT, por exemplo, Ares, co que está despelexando pola segunda posición, non está inscrito, co cal ese podría ser un obxectivo. Sí, para nós, cando marcamos os objetivos da temporada, pois tanto poder acceder á clasificatoria da Concha e ao play ACT, pois sería moi importante un aliciente por remeiros cada temporada. Non esperamos que se teñan as condicións para ascender, pero, bueno, ir a pasar unha fin de semana ali a Bilbao e a Bermeo, por remeiros, pois é importantísimo, evidentemente. Para cesantes, Jorge? Pois nós temos que seguir a liña de traballo que estamos a facer, porque a verdade é que dende que empezou a temporada, de semana a semana, imos pedíndolle cousas aos remeiros, estánse a facer, estánse traducindo na nosa regata, que logo, bueno, varían un poquinho as condicións, non se vexan na clasificación é outra cousa, pero o traballo é o que che leva a logo conseguir agardar resultados. Moita sorte, Jorge, cesantes, moita sorte tamén a Guillermo de Mugardos, e nos convidámolos a vindeira semana a ver ese Campeonato de España. Se non hai galegas, pois mala sorte, pero de todos os xeitos veremos unha gran pelexa. Ata aquí chegou o Enxogo Traíñas desta fin de semana, con moitas probas, con moito remo. Agardámolos as vindeiras fins de semana.